O Consello de Ministros deste venres aproba a segunda reforma financeira coa que os bancos terán que aprovisionarse de máis de 30.000 millóns de euros para apoiar os bens imobiliarios. Mentres a banca advirte que isto recortará o crédito, o Eurogrupo non confía na banca española e podería exixir auditorías externas para avaliar a transparencia dos bancos españois. E todo isto coa nacionalización de Bankia de fondo. Así que imos a comezar este tempo de faladoiro, saludando a nosos convidados. Moi bons días, Antonio Rodríguez Miranda. Hola, que tal? Bo día. Do Partido Popular, Ana Pontón, do Bloque Nacionalista Galego. Bos días. Muy bo día. E que tal, Pablo García, do Partido Socialista. Bos días. Moi bo día. Pois comezamos con este tema de fondo, con a nacionalización de Bankia de fondo, con esa segunda reforma financiera. Ana, e co futuro de Nova Caixa Galicia. Ben, son demasiadas cuestións, non? En primeiro lugar, eu creo que o primeiro que estamos comprobando é como a pesar de que o señor Rajoy decía que non iba a inxectar máis cartos á banca privada, pois neste caso, no caso de Bankia, pois vese como se rompe ese principio. Nos desde o Bloque Nacionalista Galego, pois desde logo o que estamos en contra de que se estén utilizando recursos públicos para tapar os buracos da banca, precisamente a banca que provocou unha parte importante da crise que estamos vivindo na actualidade e que o único que estamos vendo é como, pois, en vez de destinar os recursos públicos á sanidade e educación, que se nos decía hai 15 días que non había recursos públicos, logo resulta que sí hai recursos para tapar os buratos da banca. A nos nos parece que neste momento é cada día máis evidente que as propostas que ofrece o Partido Popular e que antes ofreceu o Partido Socialista, non? Pois non teñen ningún tipo de sentido, o crédito non flúe e nos, desde logo, neste momento apostamos porque o lógico sería poñer en marcha unha banca pública. Neste momento Nova Caixa Galicia pode ser subastada e vendida por un euro. Nos o que decimos é que unha vez que hai recursos públicos insectados nese banco, en vez de utilizalos para malvender a prezo de saldo o aforro dos galegos e das galegas, se aproveite para poñer en marcha un instrumento público como é unha banca pública que existe en case todo o mundo e que permitiría, en primeiro lugar, que o crédito fluíra pois para as pequenas e medianas empresas do noso país e tamén para as necesidades dos cidadáns, que hoxe é evidente que conseguir un crédito pois é cada vez máis difícil, a non ser que se xa uns xuros moi elevados. Pablo. Bueno, o que primeiro que quixera poner arriba da mesa é que a verdad que vivimos unha situación hai 3-4 días de incertidume total donde o goberno, creo que non estuvo, o señor Rajoy non estuvo a altura das circunstancias, é dicir, non sabíamos se se interviña, se non se nacionalizaba, si que pasaba, e creo que a xestión non foi boa e iso provocou indudablemente a desconfianza por parte dos mercados e por parte de todo o mundo. O Partido Socialista, lóxicamente, non se nega en rotundo a salvar, non polos bancos, senón pola xente que ten os seus aforros en banque, polo tanto polos cidadáns, pero con unhas premisas e con unhas condicións moi claras. Para o Partido Socialista, se o manifestamos, o proceso non pode costarlle un euro aos cidadáns deste país, polo tanto ten que ser totalmente transparente e coas máximas garantías de que ese diñeiro retorna aos cidadáns e cos intereses e coas beneficios correspondentes para que ao final da operación, digamos, non nos haya costado ni un solo euro a todos os españois. E iso que para iso se necesita unha xestión transparente, unha xestión donde de alguna maneira participemos e participen, polo tanto, as administracións. Non se trata de meter cartos aos bancos para salvar a súa mala xestión e que iso repercuta nos bolsillos de todos. E, por suposto, que tamén nos mostramos reticentes, como así xa mencionamos, manifestamos a esa posible separación de banco bo e banco malo. Non vai a ser que o Partido Popular se lle pase pola cabeza algo moi habitual na súa filosofía, que é iso de privatizar as ganancias e socializar as perdas. É dicir, non vai a ser que os cidadáns teñamos que cargar co banco malo e mentras co banco bo siga sendo gestionado de alguma maneira por aqueles que o levaron aí. Eu creo que sin dúbida, a reformulación do sistema financeiro temos que abordala xa, pero con claridade, e hoxe por hoxe o señor Rajoy ainda non explicou cal é o seu plan, igual que o señor Feijóo tampouco ainda non explicou cal é que o que pretende ou cales son as opcións de Nova Caixa Galicia e cal é a postura do goberno galego con respecto a ele. Precisamente o presidente Feijóo exixe trato de favor para Nova Caixa Galicia. Miren, neste momento
hay que ser muy cautelosos con toda esta situación, sobre todo porque hai moitas persoas que teñen os seus aforros dentro de Bankia e, polo tanto, teñen unha razoable preocupación. E, polo tanto, o que está facendo o goberno neste momento, precisamente, é tomar as medidas necesarias para garantir que eses cecais máis de 11 millóns de clientes de Bankia non teñan ningún tipo de problema nin de incerteza cos aforros que poden ter neste banco, poucos ou moitos, non? Evidentemente, esta situación non se chega repentinamente. Esta decisión que agora que ten que tomar o goberno, é dicir, un goberno do Partido Popular ten que tomar a decisión de nacionalizar un banco. Evidentemente, todo o mundo sabe que iso é completamente ao contrario ao que pensa como normal e natural o Partido Popular, pero que está clara que non ten outro remedio máis que tomar esta decisión. E digo que isto non ocurre de repente, porque evidentemente isto ven dende atrás, é dicir, tuvo que seguir dando unha sucesión de xestión ineficaz, evidentemente, para poder chegar ahora. Por lo tanto, aquí todos temos a nosa cota de responsabilidade. E digo así, en primeira persoa, evidentemente, os dirixentes estatais que tuvemos nestes anos de atrás, mermos os dirixentes dos reguladores do Banco de España que terían que supervisar todo isto, evidentemente non marcaron o camiño adecuado. E seguramente cando obligaron ou impulsaron ou como se queira decir, a unión, por exemplo, dos dous grandes como era Caixa Madrid e Bancaja, que os dous tiñan un grave problema co tema do ladrillo, como se suele decir, pois se cais non foi a decisión máis acertada. O que sí está claro é que agora hai que tomar a decisión, e a decisión xa se tomou. Nacionalízase este banco e iso garante que efectivamente todos os aforradores non teñan problema. Ben, non o que pedimos desde Galicia, o que pide o presidente Feijóo, o que pide o goberno galego, o que pide o Partido Popular de Galicia, é que todas as medidas que se tomen para garantir a xente que ten algún tipo de conta, etc., en Bankia, que tamén as teñen que tomar, no seu caso, tamén para o noso banco. Porque podemos decir que aínda temos aquí, por certo, hai algún partido que en algún momento apoyaba que parte do que eran as nosas caixas, se houbera integrado dentro deste tamén xigante, dentro de Bankia. Evidentemente, se iso se fixera naquel momento, hoxe non teríamos ou non estaríamos traballando por intentar consolidar un proxecto financiero en Galicia que aínda pode ser posible. Bueno, eu creo que o Partido Popular e o señor Miranda é consciente de que no escenario actual, se o goberno galego non toma decisións, o resultado máis viable que Nova Caixa Galicia Banco ou ben se venda a un euro, ou ben se venda a fondos estranxeiros, que ademais se pide que o Estado garantice os seus fondos. Es logo é enganar aos cidadáns, decirlle que a nacionalización de Bankia se fai para salvagardar os seus aforros. Non, se fai para salvagardar os intereses da grande banca. Entre outras cousas, porque creo que as persoas que estamos aquí sentadas nesta mesa e as persoas que nos están escoitando, sabemos que hai un fondo de garantía dos aforros das persoas, e efectivamente aquí estamos falando de unha grande fraude social en que se están socializando as perdas da banca con cartos públicos. Ao mismo tempo, insisto en que se nos di que non hai recursos para sanidade, para educación e para reactivación económica. Aquí, por un pacto PP-PSOE, se lle levan dado a banca 113.000 millóns de euros. Unha cifra, desde logo, escandalosa. E a situación que temos 3 anos despois é que esos cartos non se utilizaron para que fluir o crédito. Esos cartos se utilizaron para tapar os buratos da banca e mesmo comprobamos como bancos que recibiron axudas públicas repartiron dividendos, que é un auténtico escándalo. E esos son pactos Partido Popular e Partido Socialista durante estos 3 anos. Que decimos desde o BNG? Que o que non pode é continuar esta estafa, porque é que a banca foi a causante desta crise e agora está aglutinando e recollendo recursos públicos simplemente e estamos tapando o desastre da súa xestión. Nos que decimos neste momento é necesario unha banca pública e en Galiza necesitamos unha banca pública galega. Eu agardo que os representante do Partido Popular hoxe aquí nesta mesa non demostre, eu xa casi me atrevería a decir, pois a mesma descoñecimento sobre a realidade que dixo que o señor Núñez Feijóo, que di que este é unha medida decimonónica. Alemaña é o país do mundo que máis banca pública ten. Creo que nos iría moito mellor como país se esta fora a aposta que fixera o PP. E a clave, está disposto o Partido Popular
a reclamarlle ao Goberno Central que en vez de vender Nova Caixa Galicia un euro, esos fondos se transfiran a Galicia e teñamos unha banca pública que funcione con outro tipo de criterios. Creo que ese é o único futuro que nos queda si queremos manter algún instrumento financiero. Que responda o señor Rodríguez Miranda e logo vamos con Pablo García. Mire, eu non sei, eu creo que vostedes se olvida que o Bloque Nacionalista Galego estuvo en Galicia no goberno durante casi 4 anos. Eu creo que vostedes se olvida que gobernan agora, sinceramente. Sí, sí, pero creo que se olvida. Están gobernando vostedes agora, deixen de mirar para atrás. Radical, non é radical, é un discurso real. Non quero nin permitir que ademais lle contestemos, e non quero que lle contestemos, está claro que as súas informacións son falaces e baladís. Falemos do presente, porque o pasado, desde logo, non soluciona ningún problema. Ningún problema. E as caixas desapareceron co Partido Popular. Estiveron durante 4 anos, verdade? Ben, durante 4 anos... Nesta caixa galega, nestas caixas galegas, estuve, bueno, 3 anos e pico, os cidadanos non nos deixaron estar máis. Durante ese tempo, estas caixas estuveron tomando decisións. Vostedes agora pídenlle ao goberno galego unhas responsabilidades que logo vostedes non tiveron cando estiveron. No, porque para chegar a esta situación, antes tuveron que tomarse decisións. Evidentemente, vostedes non só non lle decían nada aos directivos das caixas, sino que vostedes que facían? Creaban empresas conxuntamente cas caixas, verdade? Iso facía o sector nacionalista do goberno. Sí, hombre, eso va a ser, eso era unha empresa que se creou entre as caixas. Era unha entidade para gestionar residencias públicas, por favor. Claro, que no facía era un dirixente que ahora, non sei se está ou non está no bloque, non de verdad, non que non é de verdad, nise, entón, ao mellor, este é o renegadel. Pero ese é unha realidade. Fale dos problemas da xente, sinceramente. Non, pero déxeme vostede falar, se vostede non me deixe explicar, non lle interesa. A vostede non lle interesa que me explique. Sí, a que non lle interese a vostede que ven aquí con outro tipo de cuestións que creo que non teñen nada que ver co caso. Claro, estamos falando do futuro. E vostede me ven con cuestións que, sinceramente, creo que non teñen ningún tipo de interés. Eu sinto moito, me gustaría explicarme, pero se esta senhora non me... Para explicarse. Eu non me extraña que a xente non pare no bloque, porque, claro, non nos deixan falar, ainda que logo contan as asambleas. As preocupacións que debería de ter o PP son o paro e que pasa con Nova Galicia. Hai que ser serios nesta cuestión. Desde o primeiro momento, o goberno galego, nadie pode decir que non está traballando por seguir manteniendo un banco en Galicia, un proyecto financiero en Galicia. Ese é realidad. O único que non se moveu nesta situación foi o goberno galego e foi o apoio que ten o Partido Popular de Galicia. Vostedes sábeo. Houve outros partidos que foron cambiando a súa posición. E vostedes, desde logo, se o goberno galego tiña algún tipo de responsabilidade, cando gobernaron, non exerceron para nada cando agora piden moitas contas. Agora mismo, o goberno galego que está dicindo é de xeito claro que as medidas que se tomen para cualquier outro tipo de entidade a nivel nacional... hai que tomalas para o banco que pretendemos que se manteña en Galicia. E, desde logo, nós seguimos traballando. Hai oportunidades. Hasta o mes de setembro hai posibilidad de que se incorporen investidores privados. Démoslle oportunidade a que o equipo que hai hoxe poida traballar. Desde logo, co seu discurso malamente están colaborando. Porque hai un refrán galego moi claro. Hai un refrán galego moi claro. Dicime, falando así de vaquiña, a ver quen se vai a comprar. Por favor. Queremos venderla, queremos que siga sendo galega, sí, que é diferente. Vostedes queren venderla que a fondos estrangeiros. Nela, que a xente invita cartos nela. Queren regalarla a fondos estrangeiros. Quisera puntualizar algo que Ana dixo, que era que se habían dado a banca 118 millóns, ou non sei canto. 113.000. Ou 113.000 millóns de euros. Vale, primeiro, o Partido Socialista non mudou aí nese sentido de criterio. Non é que se lle entregaran a banca, eses cartos retornaron e retornan e teñen as súas condicións para retornar de tal xeito que é o que pedimos tamén nesta ocasión, que os cidadanos non perdan cartos, senón que é unha inyección. Canto de bolo. En todo caso, eso é así. En todo caso, eso significou máis débeda pública. En todo caso, eso é así. Socializar as débedas da banca. Non estou dicindo simplemente quixera puntualizalo. Ben. Por lo tanto... O que pedimos nesta operación tamén e o que apoiamos nesta operación é coa condición clarísima de que non sexan cartos a fondo perdido ni moito menos, senón que esos cartos retorne. O que decía o señor Miranda do proceso de Nova Caixa Galicia, home, a ver, o señor Feijó, o presidente da Xunta, de algún xeito está levando a cabo o seu plan con mellor ou menor sorte do que quixo facer coas caixas. O que fixo, o que está pasando é exactamente... O que o señor Feijó quería facer coas caixas. Por lo tanto, aquí estamos onde estamos e o sabremos, como ven vostedes dicen, en setembro. Eu tamén coincido con Ana que hoxe por hoxe temos dos socios, ou que non la compre un banco español grande,
por unha cantidad simbólica ou que veña un fondo de inversión chino, non sei onde, e a comprar. Pero, en todo caso, tampouco fai falta, esperamos hasta setembro e xa o discutiremos no seu momento. Seguramente, se olvida tamén vostede que a operación de Bankia, a ver... Quen leva a operación de Bankia? O señor, a señora Esperanza Aguirre, todos están aí as hemerotecas, o señor Camps, o señor Rajoy, é dicir, este era, de alguna maneira, a operación do Partido Popular. A fusión fíxose co goberno señor, de Zapatero, por favor, señor Rigo. Señor Miranda, señor Miranda. O Banco de España, no, Rajoy non no estaba gobernando. Vamos a ver, este era, Rajoy donde estaba o señor Camps, por favor. Todos nos acordamos da foto onde estaba o señor Camps, a señora Esperanza Aguirre, o señor Rajoy, ademais, bendecido, e de alguna maneira esa entidade igual que o señor Feijóo, o goberno do igual, estado dicindo que a salida igual, a bolsa de Bankia era a solución pero si para igual, igual, español, igual que o señor Feijóo, e na mesma medida que o señor Feijóo, que estaba ali facendo as mans coa fusión e co proceso na Caixa Galega. E, polo tanto, o señor Feijóo, o que non pode ser é que agora non sexa responsable do que pasou. No, o señor Feijóo non escapa da súa responsabilidade. Bien, pues, no, parece... Pero vostede sabe que aquí tiña moito que decir o Banco de España. Sí, dirá que se pudo facer desde o goberno galego igual, que se deixou por parte do Banco de España. O que me parece dúas forzas políticas que pactaron todo o sistema de reestructuración bancaria desde o principio que supoñía a desaparición das caixas, agora aquí parece que están discutindo de algo, pero se o PP e o PSOE estaban de acordo en que había que ir a un modelo de reestructuración, que había que desaparecer as caixas. O goberno galego ten responsabilidades porque permitiu a bancarización da caixa e neste momento habería alternativas que non pasan porque se malvenda é da banca pública como hai en Alemania. Pero se o que están facendo o PP 30 segundos, a mí o que me causa gracia o gallá nos puderamos estar como Alemania, o gallá. O gallá España estuvera como está hoxe Galicia, co déficit que ten Galicia, o gallá. Porque temos 40 veces menos de déficit que ten Andalucía ou 50 veces menos de déficit que ten Cataluña. Si isto temos que ir pechando, de verdade. Responsabilidade deste goberno. A nunca axuda o bloque, nin do partido. Eu creo que os galegos todos teñen clarísimo e non teñen absolutamente... Pechamos, Pablo, por favor. Creo que ningún galego pode decir, e os datos están aí, cada vez que falamos dun tema que gracias á xestión do señor Feijóo xe Galicia ten ningún parámetro mellor que o resto do Estado. Non. Si efectivamente tuvera estado esta situación, hoxe non teríamos 5 millóns e medio de parados, e non teríamos que estar señalando usted tampouco de 5.000 millóns de euros. Escoito, está claro que é un tema que ten moita controversia e que non se ponen de acordo ningún dos tres. Nesta volta non se ponen de acordo ningún dos tres. Así que, se cada o venres que ven, volvemos a falar do asunto. Moitas gracias por estar aquí un día máis. Moi bo día. Moi bo día. Bo día.